Antiguamente os homes iban á taberna e xogaban as cartas, bebían máis da conta e incluso xogaban as mulleres. Entonces, despois chegaba o que ganaba a muller, chegaba a casa e queríase deitar ca muller, e a muller tiña que coller un pau e empezar a leña porque o home dela había vendido. A señora casouse e foi para donde os sogros. Entonces ela, cando tiña ocasión de vir á casa ou de ir á casa, dicíalle seu pai, eu non aguanto máis, e dicíalle, aguanta, muller, aguanta, que hai que aguantar, ti tranquila, aguanta un pouco máis. E ela, cando daba a volta ao pai, tirábase na cama e choraba hasta que chegaba a hora de comer, porque ela non podía aguantar, pero tiña que aguantar, que o mesmo pai dicíalle que tiña que aguantar. O maltrato non era xa solo do marido. En moitos casos o maltrato era do marido, da sogra e do resto da familia, que utilizaban a muller como non era a esposa do seu fillo, non, era a esclava do fillo e máis do todo o resto da familia, para que lle lavara, para que lle cociñara, para que lle dera sexo, para facer todo o que el quería. Ela non tiña nin don nin voto, nin podía opinar. En moitos casos había excepcións. Iban a Santiago á feira, o home iba na besta, e a muller iba agarrado ao rabo da besta. Comían, e puñese a comer os homes, e os homes comían os callos, e a muller comía un cacho de molete. Dicía o irmán a... Oiche, logo... A María logo non come callos. Dixo, mira, José, María comeche tan ben, pasacho tan ben con cacho de melete. É que antes a muller non mandaba nada, o home era o que tiña os cartos. A muller non tiña nada, había cantidad de mulleres que non tiñan nada. Para comprar roupa, para comprar roupa para os rapaces e para ela e para todo, e o home pagaba e ela que ela non tiña nada. Era unha muchacha sin paga. Se eu vou a traballar, no momento que eu estea na casa teño que facer o que hai, o que toca. E no momento que está o marido, eu estou traballando, toca o marido igual. Temos que repartir as tareas. Aí non é... As mulleres pásanse, as mulleres non. As mulleres defenden o que lle parece que é o real. E para min o real creo que é iso. Queiras que non, a nós eso como vivimos desde nenas, e tan inconscientemente, inda que nós non o queramos reflejar o mellor nos nosos fillos, acabámoslo reflejando, porque... É que non facemos inconscientemente. Ten que empezar desde abaixo, cando os pais van a ter as criaturas, que haxa máis clases, menos agresividade nas televisións e máis programas creativos e máis clases de educación para que sepan educar os nenos e convivir con eles. A xente non empeza a educar os rapaces desde pequenos no tema este do machismo, entonces eu agora no meu curso vexo ainda bastante reflexado que os rapaces son bastante machistas que as mulleres. Eu, no meu caso, tuve que aguantar moito de pequena sobre os rapaces. ¡Queremos vivir en liberdade! Roberto, bien. Hai que vir saber o que pasa na aldea. Hai que saber o que pasa no mundo. A veces hai un amor moi mal entendido. Eu non sei. O que pasa que non hai que... un amor moi de posesión, non? Sí, sí. Ou é miña ou non é de nadie. Entonces, como se supón que teño que decir eu que non? Deixando que me maten. Ainda que non haxa maltrato físico, se o maltrato é psicológico, os fillos non teñen por que estar aturando eso de ver que o pai está insultando a nai e a nai está insultando ao pai e entran nese tipo de eso e os rapaces están ali diante. A educación non é esa, o que ven, despois eles o farán. Quería decir que sai un divorcio, ou se separa a muller do home, o home da muller, e hai fillos no medio, os fillos hai que sacar adiante, teñen que vivir, aí hai que compartir. Eso, agora hai xente xoven
que eu ois velo nos programas. Me controla porque me quere. É que a rapaza está contenta porque a controla. Cando non debe ser así. Ti eres libre e non teñen por que controlarte. A mí que non me controlen. A ver, que o matrimonio debe de falar as cousas entre el e ela. E se están fillos, pois ter unha educación, unha base para que os nenos non vexan xa problemas, pero digo, a maioría non teñen educación, porque os pais non lla dan, e entonces chegan a un colegio, maltratan a unha profesora, sabes? Pero iso xa é porque da casa vai un sistema mal. Animar sempre a denuncia, sempre que haxa esa denuncia, e que haxa ese apoio para salir adiante, que non se vexan marxinadas, que non se vexan miradas mal, unhas leyes un pouco máis duras. Queremos o noso sitio! La violencia de género, si no se hace algo, si tú desde casa, como madre, no educas a tu hijo de que, filliño, si tú sales a las 2 de la mañana y ves una chica que va en minifalda, oye, un respeto. Encantábame cando ves unha minifalda botar un piropo, pero ahora xa non podo. Si eso é machismo, xa me explicará. Eso es problema cultural. Cago la mar. Hai piropos e piropos. Y la culpa... Sí. Esas cosas había que erradicarlas ya. Claro, o problema é que hai que mirar, todo o mundo mira para outro lado. Claro. Entonces o compromiso é... Falta la base, la base. As mulleres somos algo culpables da nosa educación que tuvemos, algo culpables de que hoxe en día exista moito machismo. Que sí. Porque nós fomos educadas así, as nosas fillas xa non son. Porque un está nunha mesa e se dirige sempre a muller, non ao home. E iso somos nós, os nais, que facemos, que non debería ser así. Que nunca hace nada. Nuestras madres fueron más esclavas que nosotros. Más esclavas que nosotros. Porque va cambiando. Nuestras abuelas eran, claro. Os fillos irán... Es que me quiere, es que está enamorada de mí, por eso me controla. Joder, o control. Eso é unha educación que hai que... Teñen que... Na educación mismo da casa. É que nos cargamos de responsabilidades que non deberamos de cargar con tantas cousas. Xa desde novas, pero... Cando nos damos contas é moi tarde. Pero podémoslo cambiar. Podémoslo cambiar, e as generacións que veñen son xa son completamente diferentes. Pero si hay amor y si hay respeto, se pueden conseguir grandes cosas, pienso yo. Pero claro, si falta eso... ¡Empoderamento! Cuando yo iba al colegio, por un lado iban los niños, por otro lado iban las niñas. En las casas, pues las madres también estaban acostumbradas a que los niños, pobrecitos, no podían hacer nada, tenían que hacerlo las niñas, la cama, fregar los platos y tal. Esa tendencia, por más que queramos erradicarla, nos va a costar. Aos homes non lle veo nada ben esta historia, porque as mulleres fomos lle ganando terreno. Entonces isto asúmeno moi mal. Eles saben o que están facendo. En plan, teñen un problema de superioridade e de que pensan que son superiores á muller e que o corpo da muller está enfocado ao seu propio prazer. Yo he tenido cerca de mi casa, no en mi casa, gracias a Dios, un problema grave de maltrato, de amenazas, etcétera, etcétera, etcétera. Y por más que avisábamos, y por más que venían, y por más que tal, no hacían nada. Eso de que se lleven a la mujer y la policía le inciten, denuncie por favor, y ella no denuncia, denuncie por favor, ella no denuncia, ahí se acaba el tema.
peor es cuando te están machaca y te anulan y tú no vales para nada y tú no sirves para nada y tú no vales para esto y te van achicando, que después tú te lo crees y dices, joder, es que soy una inútil, es que no valgo para nada. O agresor ou o maltratador victimízase a él mismo e dille que vou facer eu sen ti, non me podes deixar, isto ahora que xa é así, que é cousa nosa, entonces tampouco podes comentar ca xente. Entón, eso crea un ámbito no que ela pense que é ela o que está facendo mal, ela que lle vai facer dano a él, que é normal, que ten que soportalo. ¿Por qué tú te crees que una persona que lo maltrata y va allí al juzgado y lo denuncia y lo perdona? ¿Por qué? Porque ella se siente culpable. Non podo denunciar porque eu xa non son ninguén sin ti. En plan, necesítote tanto económicamente como psicolóxicamente, en plan, como que necesitas ese maltrato. Tienen impulso de denunciar, pero después se retraen, o por miedo, tienen miedo de las consecuencias. Sí, porque cuántas denuncian y después de ir a poner la denuncia o no llegan a se denunciar. La cargan. Toda la vida callando y callando y callando. Y yo pienso que ya está bien de callar. Para mi opinión, cada uno viviría su vida a su manera y pienso que, no sé, que ya basta, que ya de callar ya no. Pero esto tiene un tema educativo, pues porque sí. No podemos poner ya un policía al lado de cada persona. No, claro, no, es muy difícil. Y eso, educación, porque no es normal que los adolescentes, según yo oigo y leo y veo, estén actuando igual que actuábamos nosotros. Hablo por mi edad, no porque yo actuase, ¿no? No es normal. Ahora ya tienen otros puntos de vista, tienen más información, tienen internet, tienen tal. ¿Y por qué razón sigue existiendo? Yo de verdad que sí, que en los tiempos que estamos, que me gustaría que alguien supiera solucionar esto, porque es que ahora hay medios, pero no lo sé. ¡Fora patriarcado! Eu creo que está todo basado nun empoderamento da forza física. Sempre devaluaron as mulleres no sentido de ti non podes, eso non é para ti, eso é cousa de homes. Deixa estar, teu irmán chegalle máis, ti non tes control para un enchufe, ti non tes control para poñer isto a funcionar, as máquinas son cousas de homes e valoran na forza física ou no tamaño corporal que pode facer o traballo ou non, cando o traballo pode facer dignamente calquer persona, pero vimos arrastrando esa tara dende sempre. Isto non é traballo de homes, os homes nunca choran, estamos nun velorio e os homes non choran, vaite de aí. Ou se un home se decata de que unha muller ten un problema e se arrima a ela, entonces xa veñen as burlas e veñen eses deterioros. E iso sigue existindo e sigue marcando, porque como nós os coitamos, pois levámoslo a nosa vida, a práctica. A veces na escola hai algúns nenos que din non podedes xogar a eso ou din vos algo, porque, por exemplo, sobre todo no fútbol. Xogo ao baloncesto e as moitas veces que tuven que buscar nun club para apuntarme foron moi poucos exemplos. Como maioría hai como 10 de masculino e como 4 de femenino. Y también en los anuncios de juguetes, esos son, en mi opinión, los más atrasados de todo porque los hacen muy extravagantes intentando dar una figura femenina muy falsa. En los bebés, por ejemplo, ya cuando nacen los marcan azul o rosa, dependiendo de su sexo. Para eso está el negro. No tiene por qué ser una mujer inferior a un hombre, o al revés, creo que están en igualdad, deberían estar en igualdad. Si la gente vive en una casa, duermen en esa casa y comen en esa casa y todos tienen el mismo derecho y deber de cocinar, de comer y de todo. Entonces, que se repartan las tareas, que para eso está. Va evolucionando nós, a xente, os papás, a xente que me rodea e que vivimos como vivimos, xa empezamos a ter esa conciencia, xa colaboramos, xa facemos. Eu desde pequeno sempre colaborei, porque me tocou, porque fun criado así. Criei-me nunha sociedade machista, miña nai era máis machista que o meu pai. A xente que me rodea e que convivimos, eu vexo que os pais, os homes, colaboran na casa, fan cosas na casa. Xa non é, pois eu non axudo, si axudan. O que hai que buscar é o complemento.
pois que eu non estou na casa, pois ti traballa e faino, pero cando estou na casa eu fago, e se estamos os dous, o repartimos. É o que me pasa a min e a moita xente daqui do barrio, que vexo que hai esa colaboración, un cambio, non é todo malo. Tamén os rapaces e os homes son vítimas do caso que dicías ti, tua nai era máis machista, e ao mellor non tiña culpa, tamén era viña de unha costumbre así. Por iso que a igualdade é boa para todos, pero para todos, incluso para os homes tamén, porque é que os criaron dunha maneira que agora non entenden o que está pasando, esta revolución. Queren que seguir siendo el Capitán Trueno toda a vida, si son un pouco sensibles ya los tachan de algo que non le gusta. Es que tamén son vítimas en el fondo. La igualdad a cualquier nivel es buena siempre. Si encuentras a la persona que te entiende, te respeta, es la base. O xénero non importa, o que importa é a personalidade. Son home, son feminista. Viva o feminismo. Sempre libre e viva. Nós tamén podemos. Eu creote. Ser muller ou ser home é indiferente. Todos somos pertencentes á mesma raza, a raza humana. Non somos contrarios, somos complementarios.